Ola, moi boas a todos e a todas e benvidos ao novo Eu Son Camariñas. Desta volta teremos a un camariñán que conseguiu o título de lenda vivente ao xogar ao fútbol. Estivo lonxe durante moito tempo para triunfar neste deporte rei, mas agora está de volta aquí no Concello de Camariñas para poder crear unha nova xeración que poda triunfar en este deporte. Hoxe con todos nós, Juan Cabrejo. Bos días, que ainda está salindo o sol, e gracias por darnos esta entrevista hoxe aquí, neste lugar que para ti é especial, hasta onde eu teño entendido. Aquí daste as primeiras patadas ao balón. Sí, señor. Bos días, ante todo. Damos la man. Nada, sí, tens toda a razón. Estamos aquí no barrio en Corea, donde, que recorde eu cando era ben pequeno, pois ainda non estaba onde estamos sentados ahora mismo. O muro, nos chamamos un malecón, pois non existía, e como ves as pelotas era fácil que foran po mar, e aquí sí que temos feito xogado ao fútbol moito. A parte do fútbol, algún outro deporte que inventábamos que estuvera de moda tamén, pero sobre todo o fútbol. Bueno, de todos os deportes, inventados ou non inventados, o rei, supoño que sería o fútbol, non? Que me dixestes, además, hai un momento que había equipos alá, aquí, como era eso? Como funcionaba? Pois nada, sí, antes non existía o de ahora, o de equipo alevín, Benjamín, prebenxamín, que iban xogar aquí e alá, nos era por barrios, estaba o equipo de Corea, estaba o equipo alá ao fondo o do campo, estaba do Rueiro Novo, estaba o equipo ali de Buría, estaba varios por barrios, non? Entonces o que facíamos era xuntábamos, sempre había un capitán, aquí era Óscar, o que mandaba, que era un artista, e quedábamos a xogar, cada un tiña o seu campo, o noso era aquí, o do campo acordo que era unha costa arriba tremenda, e o de Buría era ali cerca da iglesia, os do Reiro Novo era onde estaba a clínica, ali, entonces xuntábamos, veña, hoxe quen xoga, tal, contra, facíamos banderíns, dibuxábamos nun papel, había intercambio de banderíns, había todo, a verdad que pasábase ben sin móvil, sin ordenador, sin nada, sabíamos disfrutar máis. Se pasaba ben casi sin balón, como quen di. Sí, é verdad, a parafernalia toda que había antes montada, non? Que quedaban os capitáns, organizaban todo, hoxe vamos no noso campo, depois veñen aquí, é verdad que témolo pasado en grande. E deses equipos de barrio, sí que xa das un pequeno salto, non? O Camariñas, que é o primeiro equipo no que xogas, no que xa, hasta onde eu teño entendido, polo menos xa consigues grandes cousas para aquel momento. Como recordas esa etapa? A verdad que foi unha etapa que todo o mundo esperaba, non? Porque, como te dixía antes, non haber categorías inferiores, nin nada, nin ti esperabas, e o mellor nós con 15 anos, 14, 15 anos, xa viña Vicente e iba a xogar cos juveniles daquela, con ficha falsa, e levabas o nombre dun maior, porque non é como ahora que un cadete pode xogar nos juveniles, un infantil nos cadetes, antes non, ou non haber, entón eu acórdome cando nos viñan a chamar, bueno, encantado, buscabanche unha ficha dun maior que estaba por ali, e ti xogabas co nombre dele,
e listo, pero era, xa che dixo, estabas esperando esa chamada como ajo de mayo, aí vas, xa che dixo, o campo de fútbol está lexos de aquí, e íbamos andando a entrenar, íbamos a todos lados andando, encantado da vida, empecé, xa che dixo, nos juveniles, e a raíz dos juveniles do Camariñas, cando xa levábamos 2 anos nos juveniles, pois xa nos subiron ao primeiro equipo a un montón deles, e depois conseguimos o éxito máis grande para min, que o Camariñas nunca había ganado unha Copa da Costa, e nos ganamos 2 seguidas. E iso foi, a verdad que, para min, o éxito maior do Camariñas, cando éramos todos do pueblo. Tiñamos, como dixíamos nós, só un estranxeiro, e o estranxeiro era de Ponte do Porto, que era Víctor do Gransol. O resto éramos todos do pueblo. E iso, que iras ou non, pois dá justo, non? E deses éxitos no Camariñas, das un pouco o que iría sendo o primer salto, o Betanzos e despois xa o Compostela B, cando Compostela era un equipazo de primeira. Cantos anos tiñas aí e como asimilas todo eso? Pois sí, foi unha cousa rara, porque eu daquela estaba estudiando magisterio en Santiago, e a raíz dun amigo díxome de ir entrenar a Cerceda. Eu estaba indo a entrenar a Cerceda, que daquela tamén era un equipo punteiro de terceira división, e o Cerceda, pois, quíxome fichar. Pero ese ano, estamos falando de diciembre, aquí, como estábamos na Liga, en primeira regional, as cousas non iban moi ben na Liga, pois Vicente Carril daquela dixo que non me deixaba marchar, e acabei aquí xogando. E resulta que no Betanzos fichou Juan José Vila, un que fora entrenador noso ese ano aquí en primeira regional, e iba de segundo entrenador para Betanzos. Entonces, no verán, viñeron falar comigo, o Cerceda queríame fichar tamén, pero como daquela iba a acabar a carreira, iba para Coruña e demais, quedaba máis cerca de Betanzos, e pali fun, e estamos falando de 20 anos, marchar para lá foi o primer salto, porque claro, pasar de xogar aquí no equipo do pueblo de regional, xa en terceira división, que daquela xa tiña un pouco de nombre a categoría, non? E a raíz deso, ese ano, pois vamos xogar o Compostela B, xa tiña un equipazo, acórdome que fomos xogar a San Lázaro, por xeranolo partido no campo do Compos, que daquela estaba en primeira, e ali ganáramos 0-2, eu, a verdad que me salira ali, marcaron un gol, dera outro, e acabar o partido se viñeron falar comigo. E, bueno, o siguiente no verano, pois, acordareime toda a vida, en Santa Comba, quedamos a mitad de camiño, e ali firmei unha folla en blanco. Vais para o Compostela, nin o dudei, ni nada, para ali fun, o fútbol pasa moi rápido, porque dun ano de estar en primeira regional a estar despois, porque os 2 meses de liga así, Fernando Vázquez xa me subía a entrenar o primeiro equipo, e pasei de estar, xa che dixo, xogando cos meus amigos José de Marta, Pepucho, Nando, Guillermo e compañía, a estar xogando con Pénez, Nacho, a verdad que pasou, foi unha etapa no que pasou todo moi rápido, polo menos creo que o asimilei ben, non? Que iso tamén é importante. Como dixestes agora, asimilalo ben é algo importante, pero eu supoño que non é só ti, sino tamén a xente que che rodea, non, para poder manter os pés na terra. Quen é esa xente e como te axudan? Sí, eso é super importante. Eu, gracias a Dios, os amigos do pueblo, os que teño, eran os que tiña. Queiras ou non, sempre fundo un grupo onde eran uns aniños, tiñan uns anos máis que eu. José de Marta, Pepucho, despois outros que éramos de máis ou menos da mesma edad, Nando, que quizás é o que teña un poquinho menos de anos, pero Guillermo, bueno, todos, non? Os irmáns Treñáns, todos. Entón, sí que dar con boa xente é clave, que eles mesmos tamén che daban consellos no sentido de que non che subira isto á cabeza, non? Suele pasar que un rapaz que sala do pueblo, que lle vai ben e demais, podes empezar a vir os fumes, e sempre dixían, a familia sobre todo tamén, non? Que igual que vas para arriba, pronto, metenche a hostia e caes para baixo. E así fui, eu recordo que iba para Santiago, cando tiña un momentiño viña para aquí, estaba con eles, porque fui, xa che dixo, unha relación de nos veráns, temos dormido nos coches moitas veces de xogar a maratón de fútbol sala, destes de 48 horas e dormir no coche, bueno, pasámola en grande, repito, eu creo que iso é a clave, de estar rodeado de xente, para que a ti che vaya ben e asimilar todo, porque realmente non é fácil, non? De estar nun sitio do teu pueblo e marchar afora, estar ali con xente internacional, porque claro, naquel momento no Compostela, date cuenta que está Pénez
o capitán da selección de Bulgaria, Popov indo ao Mundial con Rusia, o capitán da selección marroquí que era Chiva xunto con Naibé que estaba no Depor, Nacho, que para min foi clave na miña vida de futbolista, por como me tratou ali os consellos, e a día de hoxe temos unha amistad moi grande, e despois, sí que é certo, non podes facer o pardillo como fixen eu de chegar a un sitio e firmarlle unha folla en blanco, porque despois escriben por riba, e acórdame que a eses niveles xa tens que ter un representante ademais, non? Eu fun de pardillo, firmei unha folla en blanco e puxeron ali un contrato que cando o Nacho me dixo de que había un representante para que me levaran a toda a historia, cando viu eso, acordaríame da frase toda a vida, díxeme, chaval, tú non firmaste un contrato, firmaste unha condena. Pero bueno, gracias a Dios despois arreglouse todo, fíxose todo como é debido, pero sí que é necesario que o teu entorno, se ti queres, como dixo eu, salirte do tiesto, che dixan, chaval, onde vas, que isto é vida, é igual que o que che dixi antes. Subes para arriba, pero para baixo chegas antes. Fagoche esta pregunta un pouco porque xusto despois xa marchas moi lexos. É dicir, estás falando de que cada pouco volvías aquí a Camariñas, que estabas en Santiago, entón era fácil, pero despois vas a Eibar. Aí, como é o cousa? Porque sin corda de seguridade supoño que sería máis complicado. Sí, a verdad que eu creo que foi o peor momento. Non en tanto pola decisión, que foi totalmente acertada, posto que eu estaba no Compostela, viñera un entrenador, Ballesta, que era o segundo de Arsenio, fui moitos anos, e pasei de xogar a non xogar nada, cada que tiña era novo que quería era xogar, e saliu o tema do Eibar e non o dudei, porque vino como unha oportunidade, non? Porque daquela o Eibar era un club escaparate, por así decirlo, no cal se o facías ben sabía que era para poder dar un salto a outro club máis importante e demais, e non o dudei. O que sí, claro, ter que marchar daqui, estar toda a vida no pueblo, porque a Santiago era un paseo, e ainda que vivías alá en Santiago, pois viñas, como ti dis, cada 2x3, pois foi duro. O boa que tamén acababa de casarme, marchei para lá, e sobre todo o primer día que marcho para lá, chegas antes de chegar a Eibar que me iban presentar no campo de fútbol, vou pagar a autopista e de repente damo alto, salen dous policías con pasamontañas que a metralleta apuntándome baixa, quixen dar volta e despois sí que foi un pouquiño esa etapa dura, non? Pero bueno, tuvemos a suerte, eu a muller de que decidimos, dixen, xa que vamos fora polo menos, ter unha nena, foi cando naciu Sofía ali estábamos no Eibar. E despois a raíz de aí conoce xente e tal, a verdad que a xente dali impresionante, foi despois todo como a seda, pero sí que foi duro porque, claro, a morriña, non? Que decimos despois de estar aquí toda a vida, marchar para lá, e teste que a facer, está claro. Bueno, que estamos falando aquí de cortar non a corda de seguridade ou marchar tan lexos, pero quizás nos quedou unha pregunta atrás, que é tamén tuvestes que ter un momento no que dixestes, pois este é o que me vou a dedicar, non? É tomar a decisión de poñer toda a carne no asador do fútbol. Como é ese momento? Porque tamén é un momento jodido, digamos, de algún modo. Ao final estás arriscando moito. Sí, a verdad que tens que tomar unha decisión é arriesgada porque pode salir ben ou mal, está claro. Pero eu eso tiño claro, no momento que ven o Compostela B, foi cando dixen, esta é a miña, ten que, si valo para isto, estou no sitio adecuado, o momento adecuado, hai que aproveitalo. Tuve a suerte de chegar ali ao Compostela B, que xa che dixo, daquel momento éramos unha plantilla de 22, e se o entrenador collía 11 así a voleos metía no campo, acertaba, porque éramos increíble. De feito, temos o récord de terceira división de estar invitos en partidos. Perdemos na jornada 32 o primer partido ese ano. E ganamos a Liga de Calle, e eu dei cun entrenador que era Suso Moure, que xogou tamén no Compostela, que foi chegar ali e comigo contaba, o cal lle estarei agradecido porque era Juan Cabrejo e 10 máis. Entonces, nese momento foi cando dixen, esta ten que ser a miña. Despois xa cando Fernando Vázquez me chamou a entrenar co primer equipo e demais, pois xa diste, creo que vai salir ben, e de cabeza. Quizás, sempre a familia decía, non, como fixera magisterio, prepara unha oposición e demais, non sei que, pero daquela estaba metido no tema do fútbol e non había dúda ninguna. Dixen, o meu é isto, e por suerte, ao final saliu ben. Sempre tes un pero, non? De que a pesar de que salira todo moi ben, de que sería, porque ese ano precisamente foi o ano no que o Compostela baixou a segunda.
por aqueles inventos de promocións, de descenso, foi unha cousa moi rara, porque na última jornada ninguén contaba con que baixara o Compostela, porque había un partido a vida ou muerte, que era nós contra o Oviedo, que no cal si ganábamos, só si tiña que dar a casualidade que o Barça lle ganara o Salamanca, e baixaba o Salamanca, vai o Barça perde 0-4 na casa, co Salamanca foi unha cousa moi rara, fomos a promoción co Villarreal. Despois había un problema no que Caneda levábase mal ca federación, aí equivocábase, porque ti, cando vas contra os que mandan, acábalo pagando. E acórdome que o primer partido co Villarreal, que foi que nos tocou na promoción de ascenso, que eles estaban en segunda, nós en primeira para subir, coincide cos partidos das seleccións nacionales. Nós sin Pene, sin Popov, sin Chivas, sin tal, fomos xogar alá. Eu daquela estaba no filial, pero xa iba convocado co primeiro equipo, fora 8 partidos e tal. Cando fora lá, non xogara, pero tocárame viaxar. Un penalti no minuto 90 e fallamos. E no partido de volta, 1-1, un tiro que tiran a porta de córner directo, meten o gol, nos empatamos, valor doble de gol, doble fora da casa, e baixas para a segunda, e pois foi imposible subir. Pero bueno, xa che dixo que volvería, se ahora me din, volvería a repetir todo o mismo, ca pena esa de que si ese ano se mantén o Compos en primeira, a saber o que pasa. igual hubieras estado xogando un montón de anos en primeira, pero bueno, xa che dixo, foi así e non hai volta. Bueno, que nós estamos un pouco acostumbrados a ver o fútbol, claro, pero desde a tele, un pouquiño desde lexos, ti vístelo desde dentro, desde en primeira persona. Entón, a mí o que me gustaría saber é un pouco que é o que se sinte realmente antes de entrar no campo, cando entras no campo, como son esas previas, como son charlas, ao mellor, dentro do vestuario. Sí, realmente, as charlas normalmente, cando has dado un entrenador, xa has dado no hotel, porque ti vas concentrado, hai unha parafernalia todo de antes, do día de antes, que vas ao hotel concentrado, xa che convocan, se xogas o domingo, sábado pola tarde, xa marchas po hotel, ali, primeiro, elegir a habitación que che toca, os veteranos son quen eligen e ti vas con quen sobraba, con quen che mandan, inda que ao final a raíz deso empecé a relación con Nacho, porque Nacho, non sei, debinlle de entrar por bollo, porque é unha persona que non conoce especial, é un tipo de 10, pero é moi del, moi seu, non? Entonces, eu cheguei o primer día, acordaréme toda a vida, cando vou a habitación me din, es que estás con Nacho, hostia, elegían eles, non? Entonces empeza xa todo o día antes, concentrado, co tema das comidas, todo moi controlado. Tema de vestuario no mundo do fútbol é moito máis importante do que a xente cree, porque a xente cree que o vestuario é chegas ali, posas botas, sales a xogar e fora, non? Convives horas e horas e horas no vestuario cos teus compañeiros, é clave un ambiente sano. Eu estuve en vestuarios onde un non se falaba co outro, un co outro, eso no campo influe moito. Ao revés, cheguei a un vestuario como do Eibar que parecía que éramos unha familia. É obligatorio despois de entrenar quedar a ir a un bar a tomar uns pinchos, é impresionante. Eso é de cara a que o equipo vai a ben, é clave. Un vestuario que vai a mal, o equipo vai mal. Eso fijo. E despois sí que é o gusanillo ese de todo, hai quen ten manías. Eu non tiña ningún, hai quen tiña que tirar as espinilleras e que caeran boca arriba, tiraba 50 veces e non tal, un con unha muñequera, outro con tal, a media que tiña que ir así, asado, pero sempre vas unha hora e media antes dos partidos, a charla ao entrenador, como xe dixía antes, dá no hotel, ti chegas ali, só tens que vestirte, o entrenador recorda unhas pinceladas por encima, detalles de como é o outro equipo, de como hai que facer, o planteamiento e demais, e ti mentras, pois, preparaste a vestimenta, xe dixo, cada un que as súas manías, un que as botas non pode ser dun color non sei que, outro non sei cuánto, como non tiña ninguna. Preparaste 35 minutos antes de que empece o partido, máis ou menos sales co preparador físico a quentar, preparas un calentamiento, pois sí que acabar o calentamiento era cando a barriga, sobre todo as primeiras veces, che facía un pouquiño de cosquilleo, dos nervios ese de que vai empezar, estaba en tela, porque eu creo que ese cosquilleo quer dicir que estás metido no partido, na historia. Se non tuveras nada, que non pode ser de pedra, porque sempre hai nervios. Sí. De feito, comenta moitos xogadores importantes que levan toda a vida, e sempre dicía, non, que o día que che marche ese cosquilleo quer dicir que te tens que retirar porque algo estás perdendo. Pero sí que é todo moito máis
complicado no sentido de que un vestuario, repito, cada un ten as súas manías, cada un é dun pai e dunha nai distinto, e levar eso para un entrenador tamén é complicado, non? Porque cada un ten o seu ego, ti faz o que dixo eu, explico yo aos rapaces da escola de fútbol de aquí moitas veces, ti xúntalos a todos, dirlle que fagan unha alineación e cada un ponse a si mismo e des máis. Entón, o que non xoga cree que debe de xogar, o que xoga pouco cree que debe xogar moito, o que xoga moito quere seguir xogando moito, é complicado. Complicado, é clave levar eso ben, pero xa che digo, un vestuario, eu teño vivido ali 1000 cousas, porque ves cada cousa, maniáticos que teñen que dar 3 botes antes de tal, un que ten que atar as botas do revés porque non sei que, outro que estampitas que levaban metidos nas espinilleras, como me dixía un valenciano, un porteiro que tiñamos, Rafa, oye, e tú no crees en Dios, tal, non sei que, e digo, sí, home, pero igual que ti lle pides a Dios para ganar, os do outro equipo tamén lle piden, que facemos? Será a frase de Maradona, non? Efectivamente. Dos equipos rezan antes de entrar, pero un único que pode ganar. Efectivamente, sí, señor. Entonces é eso, pero sí que son cousas que vives no mundo do fútbol, ese tema do vestuario é clave, xa che digo, ten que ser un vestuario sano, e despois o bonito que é eso, non, de estar preparado, cando vas polo túnel de vestuarios, vas salindo para o campo, ves a xente, porque non é o mesmo estar nun entreno que non hai ninguén, a saltar a un campo con un montón de miles de personas que cando che aplauden moi ben, pero cando vas afora che poñen de, como digo eu, chamanche de todo, pois cuidado. Dixía o Messi, cando foi isto da pandemia, non? Dixo que ahora os equipos veñen ao Nou Camp e non teñen respeto, porque estar baldeiro, dinche, mira, aquí tal, pero entrar aí con 90.000 personas chamándote de todo, o cu apreta, como se di, non é o mismo, non é o mismo rendir dun xeito que doutro. Estar tranquilo vale moito. Sí, é verdade, porque a toma de decisións é clave, podes te equivocar, pero non é o mismo que un che este na orella chamando de todo, que ti, hostia, que non estar tranquilo, que un campo vacío, que... Pero é o bonito do fútbol, a mí gustábame xogar con campos cheos, si é a favor mellor, pero en contra, eu acordo ir ao campo de Atlético de Madrid, co Eibar, prepararnos unha canción nun momento que incluso está xogando, que te das cuenta deso, e ao frente Atlético preparar unha canción en 2 minutos, non sei que dos da ETA, unha bomba, pum, pam, tal, non sei, e diste, hostia, vai ambiente este, en contra dache justo, imagínate como sería a favor un ambientazo desos, non? Pero é o bonito desto. Bueno, antes de marchar ao campo de fútbol, é que nos sigas ali falando un pouco máis, me gostei facerche unha última pregunta, aquí con Diego, a cámara, non é o mismo, non? Porque con Diego levaste ben, comigo máis ou menos, ainda que nos conocemos de pouco, pero ves que hai bo ambiente, pero a primeira vez que che graban nun partido, eso como é? E sobre todo, cando sales do partido e te ves na tele, que sensación che dou eso? Sí, a verdad que é unha sensación un tanto rara, non? Porque ti pasas de ver na tele os teus ídolos, como dixe eu, partidos de Maradona, de feito, meu fillo chamase Diego por Maradona, porque non me deixou poñerlle a muller Armando, que eu quería Diego Armando, pero sí que é raro, non? De todas formas, cando estás xogando, olvidaste das cámaras, menos o primer día, os primeiros momentos, eu sobre todo, o que me chocou foi cando me convocan ao primer entrenamento, ali sobre todo iba a Talejalleja a gravar os entrenos dos equipos en primeira, do Dépor, o Celta e o Compostela, que eran que estábamos en primeira daquela, e ve as cámaras, venenche enfocando, pidenche unha entrevista, así que, hostia, sempre me vacilaba Nacho, me cago en Dios, a escoitarche co acento ese de Camariñas e ríase, e tal, e digo, que vão facer esconderlo, son de ali, é orgullo, digo, no, eso está moi ben, pero que cago en Dios, que para entenderche... E sí que é raro, non? Ver as cámaras nos entrenos e tal. Depois no partido é distinto. No partido olvidaste, sales a xogar, si sabes que ao principio que che están mirando unha cámara, que tal, que isto, que outra, pero depois olvidaste. E pois é bonito eso. Recuerda chegar ao día siguiente, verte na tele e dixer, hostia, unha sensación, sabes, de orgullo e ao mesmo tempo de, mira que estón afainada, eu estaba mirando, ahora están me vendo a min, e daquela, sobre todo, era cando o Canal Plus empezaba a dar os partidos ás 12 da mañán os domingos os de segunda división. Era o rollo do pueblo, non? Que dixía, hostia, os bares, que era onde tiñas que ir ver os partidos, que eran os únicos que tiñan Canal Plus daquela, pois sempre teño recordado, ahora mesmo estarán pois nun bar en Camariñas, que se xuntaron para ver, tal a cual, e eso era motivo de orgullo, de alegría, e todo. Pois xa che repito, verte na tele
es como cambia cousas, estar no campo a verte na tele e demais, pero a sensación sí que é agradable despois que un se poda ver, ter recuerdos sobre todo, que eu teño ainda en cinta o VHS de partidos que de haber xogado e demais, que ahora dirlle un rapazo que é o VHS e pérdese que non sabe o que é verdad. Que falas agora tamén así de ir aos bares a ver o fútbol, eu teño entendido que ti tiñes unha peña aquí, é dicir, falo porque, claro, sería surge neso, non, de ir ver os partidos a xente, colle, xuntábase e acabaron facéndoche unha peña. Ti como te sentistes ao saber eso, ao vir aquí e que che recibir a esa xente? Sí, a verdad que eso quedará no recuerdo para a vida, non? Os amigos, pois a raíz de eso, de que falábamos antes, de que había que ir ver o partido que xogaba o Compostela, xogaba Juarillo pola mañán, ás 12, e isto, Ramón do meu lar, pois reúne un lote de amigos e deciden crear a peña compostelanista de Juan Cabrejo. A min, cando mo dixo, pois, que aí amababa, non? Recordo que chamei, viñeran uns truxen a Pablo Coira, que depois fora campeón do mundo sub-20 con España, viñeran dous brasileños, Fabiano máis Mauricio a inauguración, e prepararon ali unha festa ali no meu lar que foi impresionante. Ver a familia, amigos que se reúnen para facerche unha peña co teu nombre, cunha pancarta enorme, pero era grandísima, que depois estaba colgada en San Lázaro, e demás, pois a verdad que eu quedei pero alucinando como tiñan todo montado, eu non sabía nada, sabía que cando mo dixo despois Ramón, mira, vamos che facer isto, hostia, pero vos estades tolos e tal, e ao final colaborou e xa che dixo, aparte dos amigos, pois o pueblo inteiro que daba justo, non? E despois recordo que se colocou a pancarta en San Lázaro. O primer partido que xogamos en San Lázaro, Fabiano marca un gol, a vai señalar a pancarta da peña Juan Cabrejo, enfocando ali todo, a verdad que foi todo moi bonito. Vale, pues chegamos aquí a término, digamos, ahora además sen que tes un partido no campo de fútbol, así que se che parece, pues vamos ali e continuamos. Perfecto, vamos ao campo de fútbol, que ali tamén é bo sitio. Sí, santuario das Hermanas Petiño. Aquí empezastes a dar tamén así as túas primeiras patadas nun campo de fútbol. Supoño que xa o verás moi cambiado, que hasta o vexo cambiado eu, que isto era un terrario. Entón, a miña primeira pregunta, agora vemos aquí tamén os teus chavales, a miña pregunta aquí é como están sendo estes inicios cos rapaz? Hai talento? Temos futuro no deporte camariñán? Sí, a verdad que sorprendido pa ben. Isto creo que era necesario que no Consello xa non estuvera eu ou estuvera outra persona. Creo que no Consello facía falta unha escola de fútbol que unira todos os clubs que pertenecen ao Consello, porque claro, era un pouquiño triste, entre comillas, decir que ver, sobre todo, que os equipos, cada un tiña a súa base, un tiña un equipo alevín, outro tiña o equipo benxamín, outro equipo infantil. Vamos a ver, hai poucos nenos para que haxa 3 ou 4 clubs distintos de fútbol base. Entón, eu creo que esta idea surgiu por parte do Ayuntamiento, entre a alcaldesa máis o concejal Fabián, e cando se puxeron en contacto comigo, pois había que reunir a xente e chegar a un acordo, non? E creo que iso foi o mellor. Entre que as Baleas, Porteño, Camella, Camariñas, pois que a base estuvera toda unida, crear unha escola municipal,
moi ben, a verdad que máis rapaces do que esperaba, porque claro, empezamos moi tarde a facer as inscripcións, o lógico é que neses momentos xa estean noutros equipos entrenando, eran mediados de agosto xa, pero a verdad que ter 100 rapaces foi, xa te dixo, unha sorpresa e para ben. Había ganas. Sí, notábase que había ganas, depois tamén co tema da pandemia, que hubo parón e toda a historia, pois notouse que a xente, sobre todo os rapaces, e os pais tiñan ganas de fútbol e demais, non? Sí, desde a categoría Biberón, que son 4 ou 5 anos, hasta infantil, que son 12 e 13, aí encontraste con xente que nunca xogou ao fútbol, que se apuntou por primeira vez, ves como van evolucionando, que iso é mellor. Eu poño o exemplo do equipo infantil, que son os máis grandes, a primeira vez que xogaban a todo o campo, porque os máis pequenos xogan a fútbol 8, ves o primer partido, ao partido de onte, por exemplo, en Muros, que ganaron 8, hai unha diferencia abismal, diste, bueno, pois algo se está facendo ben, eso é... Ves o traballo. Ves o traballo, non, dos entrenadores que están axudando aquí, que son Pepucho, Iván, Carlos, depois de vez en cando o meu pai tamén me está axudando, ve xente despois que mete unha man desinteresada, como o caso de Yolanda, que abre o campo, está na cantina, xente como Rosario, Marcos, Alberto, que meten unha man desinteresadamente, eso diste que é orgullo, non? Para que seguir pa diante, é o que temos pensado que este é o primer ano e que esperemos que dure moito. É distinto de estar ti xogando, estar dirigindo isto, cambia moito a cousa, ti estar no campo e justache facer, desde fora igual pasas máis nervios, tens que tratar cos pais, que non é fácil, porque non ter moitos nenos é complicado para a hora de que todos, do que se trata nunha escola, é que xoguen todos e que aprendan, non? Se sentar unhas bases de que teñen que ir evolucionando e aprendendo. Despois, se ganas, mellor. O de ganar tens que ser para edades comprendidas xa desde cadetes pa diante a competir. Incluso nos infantiles de segundo ano, xa un pouquiño e tal. Pero sobre todo nos máis pequenos que se divirtan, que queiran vir eles a entrenar, eu que lle dixía aos pais. Unha vitoria dunha escola de fútbol é que teu fillo che diga: papá, lévame a entrenar que hora? E non ao revés, que se o pai o que lle diga ao neno hai que ir a entrenar. Entón, eso está pasando, estámoslo vendo, é verdad que moi ben, mellor do esperado, a verdad. Bueno, vas agora a prepararlle aí aos nenos tamén, e si xa nos contestas mientras faz o traballo, vemos chen acción un pouquinho tamén, non? Pero unha pregunta que che quería facer é, quizás nos vemos moito o fútbol para maiores, pero supoño que haberá bastantes diferencias, non? Como nos acabas de dicir aí, que isto é para aprender. Entón, cales son as diferencias esas que podemos ver no fútbol para maiores no que ven sendo o fútbol para nenos? Sobre todo está na forma de entrenar, ademais, nos maiores preparas partidos únicamente para competir, para ganar, trátase de que os maiores xa teñen unha base, está claro, saben xogar, por así dicirlo, en cambio un rapaz pequeno tenlle que empezar desde cero, sobre todo cando é biberón, cousas esenciales de controlar un balón, de pases, faz exercicios moi repetitivos para que eles vayan adquirindo uns hábitos, sobre todo nos inicios. E depois o que tens que facer é, cada categoría ir evolucionando un pouco. Ti por exemplo, a un neno de 5 ou 6 anos, non lle podes dicir que desmarque en ruptura, non, tens que enseñar a parar o balón, un control e un pase. Cando suba do biberón po Benxamín, pois xa ten que saber un control, o pase que xa traía, mas añaderlle outros 2 conceptos dunha condución, donde máis. E depois, a partir de Benxamín, é cando empezas a falar un pouquiño xa de cousiñas tácticas, de ti eres defensa, cando este sale, ti tens que ir para ali, facerlle unha cobertura, pero con pinceladas, como queiras meterlle todo, non eres capaz. E por eso, isto é formación, é unha escola onde se teñen que formar, para despois, cando sean maiores, que veñan cunha base sentada para competir. Entón, aí é onde radica... Os entrenos son preparados para que, como unha escola, onde tens que aprender a ler e a escribir, e depois vas a unha carreira sabendo ler e escribir para ti xa preparado, non? E isto é parecido. Supoño que os partidos son un pouco tamén unha prolongación do entrenamiento, exacto, non? Sí. Poñes en práctica o que fixaste esa semana e sentar ben. Efectivamente, apoio sobre todo uns valores, non? Que nestas categorías base pasa moito, que mellor vas a xogar contra uns que teñen un equipiño
moi xustiño, por así decirlo, e ti, como che cuadre unha jornada de 4 ou 5 rapaces vos, pois ves marcadores moi abultados. Entón hai que aprender uns valores de respetar ao rival nese sentido. Se ves que eres moi superior, pois tens que buscar fórmulas de non lle deixar que ataquen hasta que non den 15 pases entre eles, de o que é delantero, poñelo de defensa, o defensa delantero, para que se vayan así habituando. Creo que esos son valores que hai algún club que non os ten, porque hai algún club co que das que se che pode meter 20 non che marca 19. Creo que eso nunha escola de fútbol non debería de ser así. Además que o que distís, se xogo delantero de defensa tamén vai aprendendo outras cousas. Efectivamente, además que no futbolito trátase deso. Depois, cando chegas ao fútbol campo, eres máis grande xa en infantil, cadete, xa tes unha posición natural onde vas a xogar habitualmente, pero sobre todo no de futbolito teñen que xogar de todo. Defensas, delanteros e incluso porteiros cando son máis pequeniños, vas cambiando demais. Pois é unha cousa que tamén é de ver que está en auge, ahora que a Alexia Putellas é o Balón de Ouro, España, o Barça campeón de Europa femenino, temos moitas nenas, eso tamén dá justo, porque creo que para unha escola eso tamén é bonito, quer dizer que as rapazas cada vez lles gusta máis o fútbol e demais, eu encantado de ver tanta nena na escola. Xa vimos aquí que estuvestes aí controlando así un pouco os rapaces e dándolle instruccións, entón, eso máis que nos estás falando de conceptos e de cousas así, a min faime preguntarme, porque estamos moi habituados a ver o fútbol e tal, pero é o fútbol complicado ou é un deporte? No, o que pasa é que, o que dixo, ti tens que partir dunha base de saber uns conceptos básicos, vale? É o que che dixo, complicámoslo os entrenadores que queremos complicalo, como se di fútbol está todo inventado. É respetable un entrenador que lle guste o exemplo Guardiola do tiki-taka, como é respetable Mourinho, que é máis defensivo, pero ten unha fórmula para ganar cando eres profesional. En cambio, cando en unha escola, tío, que tens que ter é uns conceptos moi claros e facerllo o máis fácil posible aos rapaces para que o entendan. Tío, que non lle podes dicir palabras, usar palabras tan técnicas como unha cobertura, un non sei que, a que aparezca el tercer hombre que está de moda, cando o tercer hombre, o de toda a vida, é que o balón está aquí, o máis alejado, o que fai o desmarque, esa aparición hora da mítica do tercer home, e demais. Pois, ti, con exemplo, sobre todo, eles teñendo que ver con exemplo, que son capaces de facer. Pero que lle dixía agora, a veces no fútbol, o facelo fácil é o máis difícil. Que se acostumbren, sobre todo nestas cidades xa que son alevíns, é a non querer dar a volta cando están xogando de espaldas, por exemplo, que dicía, senón que xogues co que está de frente, que é o que veo todo o campo, para que despois ele elija. Sí. E despois tamén teñen que deixar que se equivoquen, sí, que tomen decisión, sabes, non pode ser un entrenador, fai isto, pásalle aquel, pásalle outro, pásalle ali, ven para atrás. No, teñen que tomar decisións, ver que se equivocaron, e nese aspecto, que vexan eles mesmos. O mellor maestro pode ser o error. Efectivamente, como é ensayo-error. Pois eu fallei aquí, pois non teño que facer isto porque sei que está mal. Pero bueno, xa che dixo, somos moitos, cada maestrillo ten seu librillo, pero nunha escola de fútbol consigo así, de que é para aprender, para pasalo ben, e despois si ganas, que a todos nos gusta ganar, encima deso, pois mellor. Mira, ponte ali, como te fixestes. Ti como che é máis cómodo para controlar un balón? Que eu che tire así ben, ou que che tire así como sacastes ti? Pois, vale, sacar ben para que che sea máis cómodo a ti, a máis ao teu compañeiro. Bueno, ti tamén tes unha titulación universitaria que nos falaste tamén xa na primeira parte. Estáche axudando eso, porque ti eres relacionado con isto, coa enseñanza, con todo isto. Sin duda, sí. Eu creo que estar formado a nivel académico axuda, sin lugar a dudas. Isto non quer dicir que haxa xente que, por diversos motivos, traballo, recursos, sobre todo antiguamente, que non poda ter un nivel de estudios alto, por así decirlo, pero que tamén a vida o formou e pode ser tan válido. Pero eu creo que ter un nivel académico bo faiche ver as cousas de outro xeito, porque polo menos sabes o que non debes de facer, que iso é moi importante. Efectivamente, máis que acertos de dicir fai isto porque é mellor facer isto tal a cual, é ver errores que para que non se cometan, sabes? Sobre todo errores garrafales que pase con estas edades a nivel físico. Ves entrenadores por aí que a nenos de 8 ou 9 anos
con balóns medicinales de 5 ou 6 kilos a sacar de banda con eses balóns porque dis que queren que os rapaz saque fuerte de banda. Posible. Bueno, se é imposible con 6, 7, 8 anos que llevas facer pesa máis a bola medicinal que eles. Pero ves moitas cousas de correr polos montes, subir escaleira, eso xa non se leva. Hoxe en día o fútbol xa non dá base, senón xa o fútbol profesional incluso evolucionou tanto que ahora entrenase todo con balón. Porque ti o fútbol xogas con balón, non xogas sin balón, se non vas ao atletismo ou... Non, entón eu creo que o balón sempre ten que estar por medio e pois eso, ter unha formación para, sobre todo, non cometer errores de bulto co rapaces, cos nenos. Vale, pois xa estamos aí un pouquiño acabando aquí xa esta parte. O sea, antes de acabar, así tamén ao mellor para informar un pouco os pais que se queiran animar a traer así os fillos e demais, gostaríame que nos explicaras un pouco pois cales son eses conceptos básicos, eses rudimentos que nos dis que teñen que aprender, e que os vas enseñando ti pouco a pouco, xunto cos teus colaboradores. Sí, xa che dixo, estás partir da base, canto o rapaz máis pequeno é, máis sencillo e simples teñen que ser os exercicios. Sobre todo nos pequeniños de todo, nos biberóns e nos prebenjamíns, moito pase, moito control, moito pase. Cos biberóns tens un problema maior, que os exercicios teñen que ser de moi poucos minutos, porque enseguida se dispersen con 4 ou 5 anos, despistas un momento e ves un colgado do largueiro, outro tirado ali. Son os máis divertidos de ver, pero son os que máis costa ao mesmo tempo, porque claro, teñen que ser exercicios de pouca duración e sencillísimos de todo. E depois nós temos feito unha cousa de que por categorías e xa temos planificados entrenamentos como temos que levar a cabo, non? Ti vas aprendendo de outras escolas importantes, como estou en Santiago, pois mirei co temas do Compostela, de tal, da base, e ti o que tens que facer é ter uns conceptos antes de empezar a temporada claros. Por exemplo, os biberóns vai a traballar pase e control. Os prebenjamíns, pase e control, máis conducción de balón. Os benjamíns xa lle poñes pase, control, conducción de balón e xa algún forma de defender. Os alevín, sabes, vas pouquiño a pouco dándolle pasos. Para que? Para que cando dean o paso grande, que o paso grande é pasar do fútbol 8, que xogas a mitad de campo, aos nos infantiles que xogas a todo o campo, non se lle faja un mundo e estén perdidos, que o lógico é que estés perdido de todas formas, porque é o triple de campo, o doble, mellor dito, de campo, algo máis do doble, pero que vayan cuns conceptos básicos, e pois nós o que queremos é que se apunte a xente, nós este ano estamos encatados, está chamando xente de como ten que facer de cara ano que ven, hai xente de Camariñas, rapaces xogando noutros clubs, nos encantaríanos que viñeran todos para aquí, poder chegar o día de mañán a facer un equipo arriba infantil a cadete xa competitivo, porque sí que na edad cadete que xa son 15 anos xa podes competir e eso sería o ideal. Se tes un equipo, por exemplo, cadete que está xogando nunha liga superior, na liga gallega, como pode ser, os rapaces de abaixo mesmo ven que queren chegar aí para poder xogar nunha liga gallega. É como un elemento máis para decir motivalos para que queiran, non? Eso recórdame que nos entrevistáramos a Ito tamén. El falábanos que ao principio o dueño do barco, o armador, non lle pagaba o mismo cando empezabas que cando tal. Entón, era unha motivación de ir mellorando, de aprender e de seguir adiante ese, bueno, pois o futuro é como ser como os outros. Efectivamente, ti ves un pase porque diste unha liga gallega, pois hai equipos de aquí cerca que están nunha liga gallega. Nós somos unha canteira en Camariñas que xa foi de toda a vida, que eu creo que con un pouquiño de traballo pode estar ali tranquilamente. Eso sí, con traballo e tal. Entonces, eu... Ti imagínate o día de mañán, o equipo cadete da Escola Municipal de Fútbol está na Liga Gallega, un rapaz que sea alevín, ostras, eu quero continuar facelo ben porque eu quero chegar aí a polo menos xa un... E despois, claro, o que lle siga gustando, que ha de haber xente que vaya dando saltos, veñan outras escolas, non sei que nos vamos cerrar a porta a nadie, un club que veña de superior nombre, categoría e demais, sempre que o pai este de acordo, pode máis. Ora, eu sempre digo que hai unha edad para eso. Un rapaz de 5, 6, 7, 8 anos, para min vexo inútil que o leven a outra escola de por aquí cerca porque este mellor ou tal, porque se evo con 7, 8 anos vai o ser despois, e despois é cando tens que dar o pase, porque sobre todo cando eres máis pequeno, un neno que físicamente é máis alto, aproveita esa ventaxa física que ten e non se ve tantos conceptos técnicos, non?
En cambio, cando se vai equiparando as forzas, é despois donde ese neno mellor que madurou antes, que era superior aos outros, despois chegan a unha edad máis avanzada donde o outro é mellor que el. Esos son casos, pero moitísimos. Pero nós, claro que me gustaría que saliran daqui rapaces e que apareceran en outros equipos superiores, velos nun, por así falar, como temos aquí o Deportivo cerca, nunha escola de deportivo, pois sí, penso que vai haber casos de aquí a uns anos que vai pasar eso, porque hai rapaces que prometen, de verdad. Bueno, estuvamos vendo aí en acción xa cos rapaces e tal. A min, antes falastes, non sei, de que algún mellor pode chegar lesos e tal. Entón, a última pregunta, antes de salirnos aquí do campo, gustaríame que fora, que lle dís a eses rapaces cando o mellor pos dinche quero ser como ti, quero dedicarme a isto, quero o mellor chegar aos lesos neste deporte? Pois, hai que poñerlle os pés na terra, porque hai unha estadística que di que de cada 5.000 rapaces, un chega profesional. Cada 5.000. Unha estadística. De cada 5.000, un chega profesional a xogar en primeira división. Entonces, complicado. Hai que dicir, non lle quitar a ilusión, eso está claro, de que con traballo, paciencia, sobre todo traballo e saber estar, que se pode chegar, pero que ao mesmo tempo facerlle ver que é moi difícil, que hai miles e miles e miles de rapaces, moitos quedan nas escolas, outros chegan ao equipo do pueblo, sería o Camariñas segunda regional, outros chegan á terceira división, pero moi poucos chegan á élite. Ora, eso sí, non quitarlle esa ilusión de que teñan de chegar aos seus ídolos que ven na tele, pero que facerlle ver ao mesmo tempo que é difícil. Facer un pouco o tema de que tomen a decisión máis adiante, como fixaste ti. Efectivamente, que ahora mismo, sobre todo ahora mismo, facerlle incapé en que ahora mismo que mete 10 goles, o mellor dentro de 2 anos, quédase, o que estaba xogando menos que, teóricamente, que tiña menos condicións, porque dun ano cambia moito, supera o outro, así. Ora, hai rapaces que xa teñen esa chispa que lle ves que é, sobre todo que falta hoxe en día, que é o fútbol da calle. Sí, es... O pillerío, ahora mismo como as escolas en Pese están pequenos, apenas xogas nas calles, xa que redes sociales, maquinitas e demás, pero hai futbolistas que ves que son eses pillos. Un exemplo, ahora pitan unha falta, e ti poñemos aquí un calquer equipo de Benjamín ou Alevín, sin contar xa os biberóns que son moi pequeniños. O árbitro pita unha falta, e non ves a un pillo da calle que se poñe diante do balón, que fale co árbitro nunha falta, que sale a pelota fora. Hoxe en día, para este rapaz non fai falta nin árbitros, porque sale a pelota fora, e o que a tirou fora xa dá media volta, e xa marcha a defender. En cambio, o pillo da tal, sabe que a tirou el vai coller o balón para sacar por si cola. O árbitro pita, el métese diante do balón, e eso falta. Ainda que aquí temos casos, xa che dixo, hai un par de casos, sobre todo, de moi pequeniños, que ves que teñen esa pillería. E eses, ao mesmo tempo, se xa teñen eso, se siguen traballando e mellorando un pouquiño, pois teñen que facer ver que poden. Hai que conservar ese... Efectivamente. Pero é unha cousa que falta non só aquí, Eu falo, estou entrenando a Fisterra dos Maiores, xunto con Juan Porrú, un compañeiro meu que é de Muros, e falamos moitas veces, en Muros, en Fisterra, falta o fútbol da calle. Que che daba esa calle de xogar cos maiores, non ter medo das pillerías, de todo. Ao mesmo tempo, melloraba, eras mellor técnicamente, porque ti se querías enfrentarte a un maior, tenías que buscar recursos, porque sabías que o maior iba a meter a mano no peito e non pasabas, buscar outras cousas, regatear máis, ser máis ágil por outro lado, cousas así. Que pasa? Que eso perdiuse todo debido, xa che digo, a PlayStation e demás, a comodidade, igual que se perdiu a pillería no fútbol, perdiuse o xogar na calle a todo, o escondite, ao trompo, a todo. É a verdade que moitas veces é unha pena, pero bueno, sí que a pregunta esa que faz, hai artículos sobre eso do fútbol base, no que cal chega un de cada non sei cantos miles, é moi complicado, claro que sí, pero un rapaz que teña ilusión por esa non lle podes quitar, faltaría máis, pero facerlle ver que hai que traballar, e non porque estar as cousas un día mal xa se acabou todo, igual que porque ora ir ben xa está conseguido, non, ten todo o seu proceso. É moi largo o camiño. Sí, a verdade que é un camiño moi largo, e tantos hai que ves que salen daqui, da canteira daqui, de Muxía, de Fisterra, de tal, que os chamo o Deportivo, para xogar nos infantiles, nos cadetes, pero chegan aí unha edad tope juvenil, xa non che dixo o Depor, senón o Fabril, que está en terceira división, a maioría non chega, non dan xa ese paso, porque é moi complicado, porque... Son 24, ao final, efectivamente, imagínate na provincia da Coruña, que é onde máis se nutre o Deportivo,
cantos miles e miles de rapaces haberá. É o que che dixo, o mellor ese que está no cadete do Deportivo non chegou ao Fabril, é un que está no cadete do Camariñas, do Muxía, do Fisterra, que tal destacou tal, e nuns anos está xogando ali. Pero bueno, é un proceso complicado, difícil, pero ao mesmo tempo é bonito. Eu, ojalá, que pudera dicir daqui a uns anos, dicirche, hostia, que daqui da escola saliron 3 rapaces, 4, 5, 20, os que foran, ou un, e velo na tele xogando, ou velo xa a un nivel de terceira división, pois sería unha peña, outra vez, así. Faríamos ya, sin duda, está claro. Agua. Veña. Veña, un trajo a vimos po medio, vale? O balón dereita, ven po medio, cal é o lado que queda libre, o outro todo. Noel, onde está Noel? Sigue a beber? Vale. Marcando a ti, mira, teñes a pelota. Aquí. Fran está se marcando a ti. Si ti ves cara a min, ven cara a min. Fran que fai? Un pase de 1 metro, saberei no dar. Contrario, ten que quedar descolgado. Para o caso que a xogada foi perfecta dos azules que atacaron pa aquí. Va a ser unha acción porteiro, con gol. E mira, para acostumbrar, cando vai a dar o centro da banda, é cando entramos, vale? Pois veña, préndate aquí no remate, veña, co interior, que é máis fácil. Hola, son Juan Cabrejo e son o director da Escola de Fútbol Municipal de Camariñas. Son de Corea e eu son Camariñas.